Continúa na Pobra do Caramiñá la xornada sobre saúde e benestar cun novo relatorio este vendres, día 14, no Auditorio do Museo Vallenclán. No 14 de maio ofrecerase o segundo dos coloquios que forman parte das xornada sobre saúde e benestar organizadas pola Consellería de Sanidade da Pobra do Caramiñal, da cal e titular Edil Patricia Lojo, e pola Asociación de Nenas, Nenos e Xente Nova con Diabetes. Mónica Rodríguez Castaño, enfermeira de pediatría no Centro de Saúde da Pobra, impartirá o relatorio Primeiros Auxilios para Nais e Pais. Igual que o resto de sesións desenvolverase a partir das 8, no Auditorio do Museo Vallinclán, seguindo as medidas establecidas por Morda COVID. As persoas interesadas en asistir poden formalizar a súa inscripción de balde a través do teléfono 681 173 484.